Poderemos escoitar ahora o señor Méndez Romeu, si les parece. Tenga palabra, señor Méndez Romeu. Gracias. Señor presidente, nunha democracia os votos dan o poder, non dan razóns nin argumentos. Vostedes teñen a maioría, pero iso non lles dá absolutamente ningunha razón superior para tratar de impoñer a súa visión ideolóxica, dogmática ou mesmo moralista. Señor presidente, imos volver ao nacionalcatolicismo máis rancio da historia de España. España vai ser, xunto con Malta, Polonia e Irlanda, os únicos lugares de Europa onde os gobernos dependen do púlpito. Están mentindo. Vostedes non queren volver á lei de 1975. Vostedes non queren volver a esa lei que recurriron e confrontaron permanentemente, nunca apoyaron. O que vostedes pretenden agora é obstaculizar o dereito da muller a libre elección, con supostos, condicións e trámites. Queren obligalas a confesar motivos, como se estiveran delinquindo. Queren decir non a moitas mulleres. Minten cando falan das mulleres de 16 e 17 anos, que hoxe sí están obrigadas a informar aos seus pais e titores, agás nos supostos de risco, de ameaza, de violencia ou de desamparo. Ou acaso vostede prefiere que sexan todavía obxeto de malos tratos? Señor presidente, vostedes queren mulleres dependentes da vontade de terceiros, se chamen médicos ou se chamen psiquiatras, entérese. Nin son enfermas mentais, nin están disminuídas. A maternidade é un asunto exclusivo da muller e non cabe ninguna outra inserencia. Non existe conflicto social, non existe demanda social. Están defendendo unha postura absolutamente ideolóxica e patriarcal, porque o que realmente temen é a liberdade plena das mulleres. Rectifiquen, abandonen a posición sectaria, respalden a lei vixente, e aí sí terán, como en Francia, o apoyo da esquerda. O acaso as mulleres en España son diferentes das mulleres en Francia e na meirande parte dos países europeos? Moitas grazas. Réplica. Réplica do señor Jorquera Caselas. Gracias, señora presidenta. Mire, señor Feijó, primeiro un recordatorio. Vostedes votaron en contra da lei do ano 85, a que tanto apelan. En segundo lugar, vostede fixo unha interpretación deso que chama texto inicial. Vou utilizar unha palabra para que non má retire a presidenta das actas. Auténticamente psicodélica no que afecta o recoñecemento dos dereitos ás mulleres. Mire, non estamos ante un problema de cruce de morais, estamos ante un problema de imposición dunha determinada óptica moral ao conxunto da sociedade e ao conxunto das mulleres, e non hai maioría legitimada para impoñer ás mulleres unha decisión que só compete a cada unha delas. Non hai maioría legitimada para impoñer unha decisión que só compete ás mulleres. Mire, e non nos fale de que silencio, un texto inicial por é, por tanto, mellorável, porque xa sabemos o que pretende con iso, vendernos calquer retoque nesa contrarreforma como un grande éxito, cando o proxecto devolvenos a tempos cavernarios e non cabe outra posición que exixir a súa retirada. Pero ademais, señor Feijó, se vostede quere ter credibilidade, ten que modificar a súa política en Galiza, porque a primeira lei que aprobou este Parlamento sendo vostede presidente, efectivamente, foi a lei madre que deixou atención ás mulleres embarazadas a asociacións católicas integristas, que provocou que pasasen a prestar asesoramento afectivo sexual membros destas asociacións en sustitución de profesionais, como aprobaron vostedes a lei de familia, unha lei que intenta devolver ás mulleres os roles tradicionais, a que se encarguen do cuidado dos nenos, dos doentes, dos maiores, para forrar en servizos silencio, públicos. Por favor. Mire, señor presidente, desde que vostede presidente, reduciéronse os orzamentos de igualdade nun 30%. O seu goberno, pese ao que vostede manifestou, eliminou os centros Quérote de educación sexual e afectiva. Eliminou tamén as oficinas silencio, de igualdade do consorcio. Por favor.
dificultou a dispensación da pírula do día despois nos centros de saúde. Ese é a súa verdadeira faciana, señor Feijó. Cravadiña a do señor Gallardón, por certo. Por iso, señor Feijó, e xa concluo. Se de verdade non... Señora Rodríguez Arias, ten unha chamada a orde. Sí que se enteran, sí que nos enteramos. O problema é que nos enteramos. Señor Jorquera, vaya rematando. Silencio, por favor. Ten que rematar o señor Jorquera, que xa se lle foi o tempo. Señor Jorquera, remate, por favor. Un poquinho de calma, que xa conclúo. Un poquinho de calma. Señor Jorquera, 3 segundos para rematar, por favor, que xa rematou o seu tempo. Podo. Ben, concluo xa. Señor Feijó, si de verdade quere evitar que as mulleres galegas teñan que ir a Portugal a abortar, exixe a retirada dese anteproxecto. Mire, o día 9... as mulleres galegas van sair á rúa para defender os seus dereitos. Moitos homes estaremos con elas acompañándoas. E vostede que vai facer? Vai seguir apoiando este ataque sen precedentes aos dereitos das mulleres? Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra para a réplica o presidente da Xunta. Moitas gracias, señora presidenta. Señor Mendo Romeu, dice vostede que os votos non dan dereito a cambiar as cuestións fundamentais. É certo, señoría, por eso sorprende moito. Perdón un momento, que vostedes, presidente, nin siquiera o levaban no programa electoral e que por 26 votos cambiaron un consenso que estaba vixente en España durante 25 anos. Sorprende, señoría, que vostedes perdone, cambiaran, presidente, nada máis e nada menos que o consenso sobre a interrupción voluntaria do embarazo. Presidente, perdone un momento. Vamos a ver, eu o que pido é, por favor, tranquilidade. E supoño que se fan unha pregunta é para que o presidente responde. Pero me parece moi ben, poderán non estar de acordo, pero poderá respostar. E se non están de acordo, poderán volver a preguntar, pero fagan o favor, deixen escoitar ao presidente. Presidente, ten a palabra. Moitas grazas. Digo que cambiaron vostedes os grandes consensos que había no país. O consenso, por exemplo, sobre a estrutura territorial do Estado. O consenso, por exemplo, sobre o déficit público e o equilibrio das contas públicas. Pero, señoría, o que me sorprende non é que vostedes cambien os consensos por 25 escanos de diferencia. Señora Sestallo, ten vostede dúas chamadas a orde, se a volvo a chamar xa sabe o que hai, É que en Galicia, que nos coñecemos todos, haxa políticos que cambien non só os consensos, senón que muden de opinión da noite a mañá. Mire, señoría, permítame esta cita, para que vexa que isto é unha cuestión difícil. Abortar en cualquier circunstancia quiebra el derecho a la vida y rompe la doctrina del Tribunal Constitucional. Fue Zapatero el que quebró el consenso en este tema, arrumbando una ley de la época de Felipe González. Señoría, non é un militante do Partido Popular, é o seu xefe no Concello da Coruña durante 17 anos consecutivos, o señor Vázquez, señoría. Vostede teniente de alcalde de ese concello e agora resulta, señoría, vostede estaba de acordo durante 17 anos con que as propostas do señor Vázquez, sí ou non? Si estaba de acordo, por que mudou de opinión? E si non estaba de acordo, por que... Señora Quintas, ten vostede unha chamada a orde. Comprendo, señoría. Señor presidente, espere un momento. Señora Adán, unha chamada a orde. Coñecer as posturas do Partido Socialista en Galicia, nin siquiera a postura do portavoz do Partido Socialista en Galicia, pero os dereitos dos galegos tamén pasan pola información. E hai que coñecer que durante 17 anos o señor portavoz do Partido Socialista decía exactamente isto. Lamento, señorías, que as hemerotecas non resista a súa sobreactuación, señor Méndez Romeu. Mire, señor Méndez Romeu, si quere vostede un consenso
poderá haber consenso. Si quere vostede un diálogo, haberá diálogo. Non conte comigo para confrontar sobre a interrupción voluntaria do embarazo, porque non o vou a facer, nin o fixen, nin o farei. Polo tanto, señor Méndez Romeu, cada un é dono da súa biografía. Eu manteño a miña. Lamento que vostede non manteña a súa. Señorías, señorías, señoría, vostedes do BNG presentaron enmendas ao proxecto socialista. Vostede tamén ten opinión, señor Fajardo. Faga o favor. Señorías, vostedes presentaron enmendas ás propostas socialistas sobre a interrupción voluntaria do embarazo. Plantexaban que fora durante 16 semanas. O Partido Socialista decidiu que fora durante 14 semanas a posibilidad de interrupción voluntaria do embarazo. Non chegaron a acordos. Presenten, señoría, presenten enmendas cando se presente o proxecto de lei. E na mentras discutan vostedes o que consideren oportuno. Están no seu dereito. O que me sorprende, señor Jorquera, é que dende onte que vostede presentou aquí un proxecto para modificar a tramitación das iniciativas populares, o primeiro que faga é pisotear unha iniciativa popular asinada por 21.000 personas que foi aprobada nesta Cámara por iniciativa popular, esa que vostede quere agora poñer en 10.000 persoas e 10.000 firmas. Me sorprende, señoría. Uns sí e outros non. Non, señoría. Nesta Cámara se ven a discutir e a propoñer de todo, sin insultar, sin menoscabar o dereito dos demais, respetando a posición dos demais e respetando tamén as hemerotecas. Señora Pontón, unha chamada a orde, señora Pontón. Señora Pontón. Lle volvo a reiterar, señor Jorquera, non vai a topar neste diputado un tema de confrontación coa interrupción voluntaria do embarazo. Non a vai a ter. Non vou a confrontar nesta Cámara sobre ese asunto. E, en consecuencia, se vostedes queren intentar aproximar e buscar textos que, aínda non sendo 100% do BNG, podan ser da maioría dos ciudadanos, é posible ese acordo e é posible esa aproximación. Agora ben, señoría, é evidente que sobre as cuestións morais e as cuestións éticas non temos por que coincidir plenamente. Eu, dende logo, con todos os respetos e aceptando a liberdade política do BNG, nunca asumiría ir nunha coalición electoral con Bildu. Nunca, por moral, por ética e por principios, nunca aceptaría unha coalición electoral con Bildu. Evidentemente, sobre a vida hai distintas concepcións. Vostedes teñen unha e nós temos outra. Pero lle reitero, recollendo señora a lei de 1985, é posible o acordo e o diálogo. E hai unha cousa que xa avanzamos, señoría. Nese texto inicial se despenaliza por primeira vez e sae do Código Penal a responsabilidade das mulleres pola interrupción voluntaria do embarazo, que estaba no texto vixente do Partido Socialista. Moitas gracias.